Sempre me contaron na escola e así, ou cando empezaba a estudiar a carreira, que Galicia era unha sociedade así como rural, atrasada, estábamos naqueles libros vellos de antes do atraso e das cosas así, non? Eu creo que xa non. Vendo os datos recentes, Galicia xa ten 9 autonomías por debaixo. Ora, nese proceso, eu non me gusta falar de Galicia, me gusta falar dos galegos. Hai galegos que melloraron moito, outros galegos que mellor non lle foi tan ben, porque os seus sectores se extinguiron, pero creo que se fixéramos unha perspectiva xeral, creo que Galicia ganou moito estes anos. Eu concordo con iso, non? Nos, para mí hai un dato moi importante, non? Antes de entrar na Unión Europea, ali por mediados dos anos 80, o 40% da poboación activa estaba no sector primario. Unha poboación activa de 1.100.000, máis ou menos. Ahora, a poboación activa está en 1.250.000. E o sector primario en torno aos 7, ou por abaixo. Se sumas os 350.000 empregos que se perderon no sector primario aos 100.000, aos 150.000 que aumentou a poboación activa, Galicia xerou 500.000 de postos de traballo en 40 anos nos sectores secundario e terciario. Eso, para min, é o maior cambio da historia do país. Cambiamos moito. Por eso somos menos rurais. Para min, no sector primario, é o cambio estrutural máis importante é o viño. É dicir, e tamén para a saúde dos galegos foi importante. É moi bo indicador, ademais. É moi bo indicador, non, porque para mellorar o viño non é só mellorar o viño, hai que mellorar moitas cousas para mellorar o viño. Hai que ter un saber fer, hai que ter unha industria de transformación non, de cuidado, de enólogos, etcétera, de unha logística, un marketing, non? De saber vender este produto. E hai que ter tamén case 30 variedades autóctonas. Unha das potencialidades deste país é a diversidade biolóxica. É das cousas que compre non perder. Temos moita variedade de produtos que pode dar lugar a circuitos cortos de horta. É un dos temas a traballar, pero o país o que non debe perder é diversidade, porque ao fin e ao cabo é unha riqueza, non? O viño é a mellor proba. Non, o viño, a pesca, a agricultura en xeral, o leite, etc. Todos os outros, porque un factor que tamén hai que resaltar. Hai un sector primario que non chega ao 7%, creo que 6,9%, non? Pero tamén hai unha agroindustria. Que se conta como industria, pero é agroindustria. E deriva moitas veces do produto que se fai aquí. E iso tamén mellorou moito. E crear esos sectores industriais foi moi importante. Antes falábamos da pesca, que é un dos polos de Vigo, pero depois temos a industria do viño, pero temos industrias da pataca, incluso da patata elaborada. Quer dizer, que mellorou moito. Cambiamos moito. A veces estamos falando da crise demográfica, é verdade que hai envellecemento medio, etc. Pero o país está tirando, e de feito agora non perde poboación, está máis ou menos estabilizada, non? O textil, nos profesores, nos debates que tiñamos así, os estudantes, nadie daba un campo nel. Porque se pensaba que iba a haber todo da China. Eso estaba en Cataluña, no norte de Portugal. Claro, e que iba a vir de... E non foi así. Deuse a volta, cambio, os sectores que se pretendían que iban a ser punteiros, se falaba moito da cerámica, destes sectores, quedaron casi en nada, pero os sectores destos que nos contaban, pues foi unha revolución. Non? Porque é iniciativa de persoas, sobre todo. É que temos mar, temos que ter pesca, vale? Pero Irlanda tamén ten mar e non ten pesca. Non ten pesca, que decir, nas dimensións da nosa. Ou Inglaterra ten mar e non ten unha pesca nas dimensións da nosa. Nós porque temos un coñecemento, unha sabiduría, unha feria, e despois unhas industrias, ou así, e despois o automóvil. É que España é un país que consume moita pesca por habitante, non? E nós somos os fornecedores do mercado. En ese aspecto, pois, fomos, como o mercado tiraba, pois, estamos pescando no Índico, no sur do Atlántico, en todas partes. E despois o automóvil. O automóvil que se entendía que era unha industria de enclave, así me vendían así, non? Antiguamente, os vellos textos marxistas falaban das industrias de enclave. E unha industria de enclave, unha vez enclavada aquí, se era toda unha industria auxiliar que será dinámica propia tamén. A Unión Europea colocounos no eixo Atlántico e abrirnos as portas. Cando empezamos a crecer, a reestructurarnos, como comentábamos antes, para dar máis peso ao sector servizos, ao sector industrial, entón, naturalmente, abrímonos. Galiza, hoxe, exporta máis ou menos o 40% do PIB. Porque internacionalizámonos naturalmente cando desapareceron as fronteiras, porque nunca tiveramos oportunidade de acceder ao mercado. Foi natural para nós, pois atopámonos que desde aquí se podían producir cousas para vender en outros lados. Eu estou de acordo con esa interpretación.
Castelao e Risco decían que Galiza sempre foi librecambista, dicían así. E creo que, polo que di Enrique, ten bastante razón, sigue, porque a economía galega sempre fora pensada, históricamente incluso para exportación, pero os arancéis, digamos, os arancéis que se poñían de casteláns, de cataláns, etc., dificultaron moito esta cosa. Sempre me di, no, é que o sector automóvil, cando entramos na Unión Europea, o sector automóvil representaba casi o 60% da exportación. Hoxe, entre o sector automóvil e Inditex non chegan ao 50%. Eso quer decir que outros 50 son moitas empresas. Fomos un sur no norte, porque fomos un norte sen sur. Pero eu distingo aquí dúas cousas. O mercado común da Unión Europea, porque parece que é unha distinción que non se fai. E non se fai, parece que entramos na Unión Europea. Non entramos no mercado común. Sí, é o mercado común a mí parece unha idea fantástica. A idea de que os povos podan comerciar e podan pues, intercambiar entre eles, eliminar impostos de aduanas e deste estilo que estamos falando agora. Isto creo que foi o gran logro. A Unión Europea, conservando parte deso, xa llevou outra dinámica. A Unión Europea xa crea unha infraestructura política por encima e hai directrices e normas cada vez máis regulatorias e non sempre pensadas para o ben de Galicia. O sea, eu a experiencia veo ben, pero digo que non me gusta esta infraestructura que hai en riba. A Unión Europea ten pros e contras. Sí. A Unión Europea con o mercado común pues, foi positivo. O que pasa é que eso implica tamén algunhas condicións que ao final acaban obrigando a ter políticas, porque temos unha moeda común. Eu non voto de menos a peseta. Eu a veces sí. No, eu non, para nada. Pero o que veo máis negativo non do mercado común, senón da Unión Europea, é que un era negativo e outro é positivo, no sentido que quere diseñar cousas. Entón, por exemplo, vemos na pesca, estamos sempre a discutir das pescas, están sempre discutindo escaladoiros, cosas polo estilo. E as negociacións non están determinadas polo que deciden un señor creo que é lituano, me parece, además que non ten experiencia de pesca, pero que está moi sometido a grupos de presión, pues, de lobbies ou así que queren restringir a pesca porque a eles non lle interesa, en cambio a nosotros sí que nos interesa moito. Miguel, a mí non me vale ese exemplo, porque a pesca, obviamente non somos unha potencia europea, se fóramos un país independente seremos o número 1 en pesca. Adaptarémonos, porque xa antes non podíamos pescar no Reino Unido e as empresas galegas tiñan filiais no Reino Unido, é dicir, adaptarémonos. Sí. Eu non sacaría conclusións xerais diso, non? En principio, somos europeos. Para os galegos, que ao fin e ao cabo somos casi tan portugueses como españoles, en certa medida, pois ser europeo non nos vai mal. E por eso entro nese debate, porque Galicia, claro que é un país europeo e que ten que estar integrado en Europa. O problema é se a Europa lle vai ben con este modelo ou non. Por eso nesa medida estou entrando no caso galego. Non? As relacións con o norte de Portugal o que están facendo é recuperar dunha forma natural, é sin imposición política. De feito, a administración política implícase relativamente pouco. Primeiro, porque a administración galega pode ser que faga algo, pero en Portugal non hai unha administración equivalente. Pero creo que está se recuperando o vello reino, non o que era antes, dunha forma natural. Porque, claro, que o xeógrafo dirá que a salida natural de Galicia non é pola meseta, é por Portugal. Eu creo que Portugal nin se ve como estranxeiro. Estamos de acordo. Houve un factor moi importante, que de repente desaparezca unha fronteira e, ademais, a Unión Europea poño diñeiro para pagar unha autoestrada que non poñan nin Madrid nin Lisboa. Entón, naturalmente, empezamos a comprar e vender. É o primeiro. Pero para as empresas galegas foi moi importante, porque era como unha escola, cando te estableces en outro país, o IBE é diferente, as relacións laborais son diferentes, entón, tens que adaptarte. E a cultura empresarial cambia. Entón, nós tivemos a sorte de ter unha escola perto que falaba algo parecido a nós e que, de alguna maneira, aquela xente, pois, tiña unhas normas diferentes. Entón, unha vez que a cultura empresarial se adapta a un sitio, podes adaptar a calquera outro. Ainda lembro algún periódico, o periódico máis importante do país, que nos invaden os portugueses a fronteira, que as toallas, non sei que. E eu miraba as listas e nos exportábamos moito máis que importábamos. Ainda hoxe, Galicia exporta 60% máis do que importa de Portugal, 60, dese orde, 60, 70. O norte, o sur é Portugal. Nós somos o norte e temos vocación de industrial e desenvolvida. E estáse producindo esa dinámica. Portugal axudou moito, ademais, o eixo atlántico, que é un eixo de cidades que agasen 30 km de profundidade de costa e case 12 millóns de habitantes, con portos, aeroportos, centros logísticos, bases industriais, pois eso é algo que está funcionando. Eu creo que, por eso, se teme algo isto por ambos lados, porque hai certa afinidade, pero máis co norte que co sur. Sí, claro, eu digo que os viaxeiros que van a vir perciben a diferencia e así a considera. Relacionamos mellor, coa Galicia bracarense que coa lusitania. Claro, porque a Galicia bracarense, porque seguramente era unha rexión natural xa desde o Imperio Romano.
incluso pues, na forma de vida, no hábitat, cosa polo estilo, non? Porque incluso no idioma dicen que eles do norte falan distinto, non? Pero esa idea de pensar que son distintos, porque moitas veces se plantea unha confrontación que nos invade como se fora estranxeiro. Eu, por exemplo, o Porto, eu te considero como psicolóxicamente, como algo meu, é dicir, non veo eu como unha cousa distinta, pero eu non o vexo como algo distinto, porque parece que nos invaden e tal, parece que cando unha industria marcha para Portugal é distinta, se unha industria de Vigo marcha para Portugal é distinto que marche para, eu que sei, para Santiago, que marche para outro sitio. Pois marcha para aí al lado, está a 30 kilómetros, onde está a cousa, parece que como unha cousa, unha competencia así desleal, non, están producindo, están no país, porque hai unha interrelación tal que non o veo. Eu creo que está se facendo de forma natural. O Estado español, sobre todo o centralista, e o Estado portugués non lle gustan estas cousas, porque se crean dinámicas propias. Hai dos factores aí. Madrid, obviamente, ve o mundo de maneira radial. É a única gran cidade europea que non está ningún mar, ningún río navegable. Ten unha mentalidade moi pechada, digo en plan de broma que ten un nacionalismo absorbente. Lisboa tamén está de acordo en eso. Desconfía da conexión con Galicia. É un pouco de xeopolítica. Con todo o eixo integrado, Lisboa fica no sur e o Porto no centro. E iso en Lisboa non gusta moito, O sea, eso porque Lisboa é naturalmente o centro da fachada atlántica. Pero a nos interesa moitísimo que a zona se desenvolva, porque o Miño portugués era unha zona atrasada en Portugal. E gracias a Galicia, e sobre todo a área metropolitana industrial de Vigo, está crecendo máis que a media de Portugal. E tamén é bo eso, é bo para eles e para nós, que as empresas nosas pois funcionen mellor traballando en varios sitios, pois tampouco nos vai mal. Debe haber certa conversencia de renta. É difícil topar datos, son extrapolacións que se fan, non? Pero creo que hai un nivel de renta xa moi semellante e no futuro, e como siga esta dinámica, van ser máis ricos que nós. Bueno, pero será o Estado portugués vai ser máis rico que o Estado español en PIB per cápita, se entende. E isto para nós será bo tamén. Será bo porque estamos mellor integrados con eles que en outras zonas. Temos máis salidas. Para mí que aos clientes lles vaya ben sempre bo. Se nos compran máis do que nos venden, pois mira, que lles vaya ben porque comprarán máis. E desde logo compensa ter un veciño rico. Eu digo que se fora todo rodeado de veciños pobres sería unha miseria todo tamén para nós. Non teníamos a quen venderlle, teníamos que estar todo o día dando axudas, teníamos que estar todo o día a ver que facemos. Entón, a mí me interesa que meus veciños sean ricos, son un bello idioma desde Hume. Vainos ben as dous. Do comercio internacional, ben os dous, porque o cliente ten para comprarte. Se o meu cliente non ten para se a meu veciño non ten para comprarme meus produtos, non podo comprar meus coches, non podo comprar meu peixe, non podo comprar a miña roupa, para que me vale o veciño? Me interesa que sea rico, non que sea pobre. Parece que a xente que temos a maña de empobrecer o veciño, non? O veciño, cuanto máis rico sea, mellor. Además, se nos vai mal a nós, sempre temos alguén que nos bota unha man, porque se o veciño tamén é pobre, mal vamos. Se nos vai mal en un momento dado. Pero nós somos o norte. Sí. Mas que nos falta puro demográfico. Como dices ti, o sur está máis. Temos moito inmigrante portugués, por exemplo, ou brasileiro, porque veñen atrás de Portugal. As preocupacións demográficas hai que ter cuidado con elas, porque moitas veces representan ideas que ten que ver coa religión, coa cultura. Galicia non está perdendo poboación. Ten poboación envellecida. Porque está chegando xente para compensar a que morre máis da que nace. Eso vai se arranxar. Se somos capaces de xerar postos de traballo de boa calidade, vamos ter xente e podemos recuperar moita da xente de calidade que exportamos, aínda exportamos. Antes exportamos xente con formación baixa, porque o país estaba atrasado, pero exportamos xente de nivel alto, non? Entón, mira, é importante depois seguir apostando por a industrialización, por a investigación e por esas cousas. Pois eso que hai que apostar. Sí, o problema é que se aposte. Eu son optimista porque ese sentirse norte, a capacidade de traballo a xente, eu creo moito na sociedade civil, non? E Galicia ten demostrado que a xente ten iniciativa, ten capacidade de buscarse a vida, tendo oportunidades. Se estás no mundo, pois abre moitas oportunidades, non? Non hai ningún tipo de ilusión, non hai ningún tipo de proxecto político de país, nin no idioma, nin defender cousas, non? É dicir, como antes falamos, por exemplo, a xente de Madrid defende Madrid co tren. En Galiza non fai un proxecto alternativo, non está todo o día presionando nalgúnha cousa, nalgúnha ilusión, nalgún tipo de temas, ou crear identidade, non? E iso creo que é o que lle falta, que é demasiado técnico moitas veces, e falta algo de ilusión. En que se pode gestionar máis ou menos ben, eso depende dos electores opinarán. Por exemplo, estamos comparando con Don Manuel, gustaría ou non gustaría, pero estamos sempre ideando cousas neste aspecto. Creo que agora é un goberno demasiado tecnocrático. Xúntanos para falar de economía e rematamos falando da lingua. E claramente, a lingua non é un problema cultural, é tamén un problema económico, non? Na medida en que o galego facilita moito a comunicación co portugués, ter unha lingua que falan 300 millóns de habitantes no planeta e que é oficial da Unión Europea
é unha ventaxe competitiva. Os que non apoian o galego, os que din que é unha lingua secundaria, que para que perder o tempo, queren que compitamos peor. Para a nosa cultura, a nosa é unha vantaxe competitiva. Estragar recursos é un erro terrible. Don Gregorio Salvador, no seu libro das linguas de España, e iso que é un libro que pasa así por ser moi españolista e criticar estas cosas, dice que estuvo en Galicia vivindo, dice que non entende os galegos, dice que o galego e o portugués é a mesma lingua, tendo a lingua galega con os espacios, tendo a lingua española tamén máis ou menos natural, e co inglés que aprendemos todos, que non hai sitio no mundo igual. É que non hai sitio no mundo igual e nos estragámoslo, así porque somos así moi tales. Non lle vía lógica ninguna. Eu non defendo a lingua por o interese económico, defendería aínda que fora pequena. Pero se a temos, porque tes que renunciar a un capital, a un activo. A min, descubrir isto do portugués e o galego, que son a mesma lingua, que descubrimos fai moitos anos, abrimos un montón de mundo, pero non só de traballo, un montón de mundos de lecturas, de libros, de cousas que a mí me fan a vida máis rica. Entón, por que renunciar a eso? En nome de que? Non? Entón, digo que, claro que ten un valor económico, claro que ten un valor importante, pero só temos que ser conscientes del, que non hai sitio igual. Se vas por aí, podes falar coa xente desde o punto de vista dunha empresa para vender ou para crear equipos. É fundamental falar o idioma dos outros, porque xera empatía. E empatía básica para facer negocios ou para traballar xuntos. É un problema económico grave, temos un activo que nos dá moita máis capacidade de competir, temos que empregalo. Eu parto dun principio que se pode discutir, que o portugués é a mesma lingua. É a mesma lingua, non son linguas distintas ni moi parecidas, son a mesma lingua, como digo, porque acabo de vir da América Latina, entonces sei que ali falan español, pero non falan como se lle nota que non son de por aquí, usan palabras distintas, pero son perfectamente comprensibles. Pero claro, se empezamos a que unha cousa estranxeira, se é unha cousa así, que hai que aprendelo a falalo, e además hai que falalo como en Lisboa, e ti non vas falar como un de Lisboa, entón claro, te enseñan que é unha cousa distinta, pois non. Sí. Igual que un de Madrid non fala igual que un de Honduras, xa o digo agora, pero é español todo, pois claro. O mismo, o sea, un señor de Honduras a 12.000 kilómetros, un de Madrid fala igual, eu que falo en Tui fala unha cousa distinta, non en Tui en Valencia, falan idiomas distintos. Tiñamos que ser máis pragmáticos, non, en ese aspecto, o sea, eu nin siquiera digo, é o mesmo idioma, pues, é parecido, é que igual, non é un debate que non me interesa, é dicir, para min é un idioma que permite comunicarse con outro, é que partindo do galego falas portugués. Para min é o mesmo idioma, claro, pero creo que non hai que perder o tempo en debates. No, pero digo psicolóxicamente moi distinto, considerarlo así. Claro. Pois non sei, tirar diñeiro, para mí é unha grande responsabilidade dos políticos actuais. É dicir, pasarán historia por non ter aproveitado o estatuto, o recoñecemento que nos dá do idioma. O noso idioma xa é oficial da Unión Europea e é un idioma internacional. E sorprendería ver como rapaces, cando fan os currículos, poñen portugués nativo. Claro. Pero claro, esa idea de ensinar o portugués como estranxeiro, eso é unha cousa demencial, porque estás dicindo que efectivamente, además, o veo en estudantes que van e estudian como se estudiaran o chinés, estudian a regla. Non, é como falas ti. De feito, e que é unha cousa como moi difícil que hai que aprender. Os brasileiros enténdenos a nós mellor que os portugueses. Eu teño dado en Portugal clase, teño dado unha clase online para Brasil. E sin problema ningún, porque eu non o estudei.